Onte mesmo aparecía nestes contedores do Camiño Ancho da Pobra unha camada de gatiños metidos nunha bolsa de plástico. É a segunda vez que acontece, a anterior hai máis de medio ano, polo que dende a protectora Moura fan un chamamento á colaboración veciñal para dar co autor dos feitos. Nestes contenedores que temos aquí é a segunda vez xa que recollemos unha camada nas mesmas circunstancias, aparecen en bolsas con, bueno, pues con area de gatos e cas feces dos mesmos, claro. É a segunda vez que aparece do mesmo xeito, polo tanto nós pensamos que pode ser da mesma persoa. Para nós isto é gravísimo, isto é un abandono un abandono grave, entón, bueno, as sancións están en 30.000 euros. Nós o que pedimos é un chamamento á veciñanza que nos axuden a dar algunha pista de quen poida ser ou o que sexa, porque estas cousas temos que denuncialas. Si que temos un testigo que a persoa que os atopou, esa persoa atopou ademais as dúas camadas, é unha veciña daqui, bueno, pues claro, cando ve isto, pues non fai a vista gorda, chamaron á policía local, Protección Civil os recolleu e nós pues, nos fixemos cargo dos gatos. Son gatos moi pequenos, aínda lactantes, que precisan de cuidados especiais, o que dificulta a súa acollida. A problemática que ten estes gatos tan pequenos é que encontrarlles unha acollida se fai moi difícil, xa que son gatos que lactan, son lactantes e non fan nin pis nin caca por eles mesmos, polo tanto temos que darlle biberón cada 3-4 horas e estimulálos para que fagan, bueno, as súas necesidades, entón é un traballo inxente que non todo o mundo está disposto a facer. Os interesados en ampliar a familia cun destes animaliños tan só teñen que poñerse en contacto coa protectora a través da súa web ou dos perfis das redes sociais da Asociación Moura. O que este interesado en darlle acollida a estes animais ten que chamar ao número de teléfono da asociación ou mesmo poñerse en contacto a través do correo electrónico ou das redes da forma que eles mellor vexan. Nós lles proporcionamos bueno, pues, atención veterinaria a eses animales, os seguimos difundindo para buscarlle unha adopción e lle damos todo o que necesiten, comida, o que sea, todo o material que necesiten, eles van a ter proporcionado pola propia asociación.